Por que en galego? Porque en galego se vai chegar a menos xente. Porque en galego se non se vai entender o idioma. Porque en galego, si esto es España. Eu son Miriam, son de Xinzo, teño 26 anos e son artista plástica e visual. E este que vos acabo de formular, porque en galego, aínda que parecía superado, é o cuestionamento ao que en máis repetidas ocasións me tiven que enfrontar nos anos que botei na universidade. E o que era unha particularidade que a mí me parecía lóxica, executada dun xeito natural e mesmo inxenuo, porque eu son paleofalante, o galego a miña lingua materna e falei galego toda a vida, pois rematou converténdose nunha escolla consciente en todos e cada un dos meus traballos e proxectos. E pasou a ser unha escolla perfectamente consciente e argumentada porque acredito con toda a forza en que é posible habitar o mundo co corazón e cos pés na terra. Acredito con toda a forza en que termos identidade, cultura e idioma propios non pecha portas, abre mentes, non limita, enriquece, e senón, que lle digan a Jaione Camborda que cun filme en galego foi a primeira muller do Estado en gañar unha cuncha de ouro no Festival de Cinema de San Sebastián. Mirade, somos un país de grandes músicas, escritoras, cineastas, creadoras en xeral. Dío Xurxo Souto, e non se engana, que somos un pobo de artistas. No libro que leva esa mesma afirmación por título, Somos un pobo de artistas, e no que, por certo, fala de Luisa Villalta, a quen o venres próximo lle adicamos o Día das Letras, o Xurxo di que é nas marxes onde medra cada día o poder da creatividade. E eu penso que é dende esas marxes que debemos falarlle a hexemonía. É dicir, forte e claro que estamos orgullosas de escribir, de cantar, de crear na nosa lingua, porque estamos orgullosas de vivir na nosa cultura con normalidade. E que estamos orgullosas de defender a propia identidade, porque estamos orgullosas de vir de onde vimos e de ser quen somos como pobo. E é dende aí que habitamos o mundo. Dende o orgullo de saber que é posible sendo muller, que é posible dende a disidencia de xénero, que é posible desde o rural e que, por suposto, é posible en galego. Ese é o noso xeito de habitar o mundo. E non será nin mellor nin peor, pero é o noso. Para rematar xa, idesme permitir que me despida dicindo orgullosa e ilusionada que estou de facer parte desta candidatura con xente tan brillante e, sobre todo, do orgullosa e ilusionada que me sinto de acompañar nesta candidatura a unha persoa que, como dicía, habita non só Europa, senón o mundo, defendendo canta verdade e loita xusta lle sai ao camiño, sempre cos pés en bouzas e co corazón na terra, Ana Miranda. E sen máis, eu despídome e deixo vos con Roxelio Santos.